A espada pacifista. Había unha vez unha espada preciosa. Pertencía a un gran rei e desde sempre estivera no palacio participando nos seus adestramentos e exhibicións, enormemente orgullosa. Ata que un día, unha gran discusión entre a súa majestade e o rei do país veciño terminou con ambos reinos declarándose a guerra. Estaba emocionada coa súa primeira participación nunha batalla de verdade. Demostraría que a todos o valente especial que era e gañaría unha gran fama. Así estivo, imaxinándose vencedora de moitos combates mentre ían camiño da batalla. Pero cando chegaron, xa se producira unha primeira batalla e a espada puido ver o resultado da guerra. Aquilo non tiña nada que ver co que imaxinara, nada de cabaleiros limpos, elegantes e triunfadores coas súas armas resplandecentes. Alí só había armas rotas e fendidas e moitísima xente sufrindo fame e sede. Todo estaba cheo de lixo, envolto no cheiro máis repugnante. Moitos estaban medio mortos e tirados polo chan e todos sangraban polas súas feridas. Entón, a espada deuse de conta de que non lle gustaban as guerras nin as batallas. Prefería estar en paz e dedicarse a participar en torneos e concursos, polo que a noite anterior, a gran batalla, ideou unha forma de impedila. Empezou a vibrar. Ao principio emitiu un pequeno zunido, pero o son foi crecendo ata converterse nun molesto son metálico. As espadas e armaduras do resto dos soldados preguntaron á espada do rei que estaba facendo. Esta díxolles: non quero que hoxe batalle ninguna mañá. Non me gustan as guerras. A ninguén nos gustan, pero que podemos facer? Vibrar como fago eu. Se facemos suficiente ruido, ninguén poderá dormir. Entón as armas empezaron a vibrar e o ruido creceu ata facerse enxordecedor. Tanto creceu que chegou ao acampamento dos inimigos, cuxas armas, fartas tamén da guerra, se uniron a gran protesta. Eu tamén farei ruído. Veñan todos a unha. Vamos, berrade máis forte. A mañá seguinte, cando debía comezar a batalla, ningún soldado estaba preparado. Ninguén conseguira dormir ningún chisquiño, nin secara os reis e os generais, así que todos pasaron o día durmindo. A tardiña, ao despertaren, decidiron deixar a batalla para o día seguinte. Buf! Non podemos dormir nada co ruido das espadas! Que pesadas! Pero ao día seguinte, e ao seguinte, e ao seguinte, e así durante 7 días, as armas liberadas pola espada do rei pasaban a noite entoando o seu canto de paz. Os soldados, que non podían descansar, aprazaban de corte a batalla. Outra noite sin dormir. Caio de sono. Eu xa non me podo ni levantar. Ao atardecer do 7º día, os reis dos dous bandos reuníronse para solucionar aquela situación. Ambos os dous estaban moi enfadados pola discusión que causou a guerra, e ao pouco de estaren xuntos, comentaron o sucedido. O ruido das espadas, as noites en vela, a estranheza dos soldados, o desconcerto do día e da noite, e as divertidas situacións que se viviron. Tan divertidas eran as historietas que ao pouco ambos reis rían amigablemente. E así, falando e rindo, esqueceron as súas antigas disputas e puxeron fin á guerra, volvendo a cada seu país. Coa ledicia de non teren loitado e de teren recuperado un amigo. E de cando en vez, os reis reuníanse para comentar as súas aventuras como reis, comprendendo que eran moitas máis as cousas que os unían que as que os afastaban. E dende aquela, sempre reinou a paz entre os seus reinos. Que parvos somos! Se pasa mellor sendo amigos, que perdendo o tempo loitando. Tens toda a razón. Colorín colorón, este conto rematou. ¡Que viva!